Ei, xente, xente, ei. Mirade, que estamos na playa de Xae. Solos. Esta vez sí estamos solos. Estamos a miércoles 17 de diciembre de 2025. Gánicos, como sempre, ladrando ao mar. O mar ou a sabe Dios que ve aí. Pero bueno, cousas que nadie vos conta de ter un chihuahua. Ladranlle por todo, a todo. Da igual que haxa algo que non haxa nada, el vai ladrar. Outra cousa. Ten unha energía inagotable. Inagotable. Todos os días estou facendo con el unha media de 10-12 kilómetros e o tipo nin se inmuta. Chega a casa e ainda pide máis. Este é increíble. É super ágil tamén. Esa é a terceira cousa que vos quero contar dos chihuahuas. É super ágil. Encántalle, polo menos é este. Aquí a Gánicos encántalle subir as pedras, saltar. E aí é onde vai eu, ele sígueme sempre. Mira, vou subir esta pedra. E aí ven el. E se sigo polas pedras, subindo ou baixando, ele tamén ven. Mira. Moi ben, moi ben. Ahora, vamos a poñer máis difícil, esta pedra xa está máis escarpada. E vamos a subir. E aí ven el tamén. A mirade, estamos casi atrapados polo mar, pero maldito medo ten. Se eu sigo avanzando para diante, el ven.